cando me falas, a tarde faz relucir, ven a noite cando ti calas, e outra vez vou dormir. Ramón Gómez Crespo estudou filosofía en Salamanca e teoloxía en Ourense. Realizou cursos de especialización en drogodependencias en Roma e dende hai anos é o presidente do proxecto Home Galicia, labor que lle valeu numerosas distincións. Para Gómez Crespo, o noso idioma é riqueza. O galego é para min a miña lingua, a lingua na que diríamos, recibín as primeiras sensacións xa desde o seno materno, como se suele dicir, na que recibín os primeiros aloumiños, na que recibín as primeiras correccións. O galego, en definitiva, é unha seña de identidade. Eu vivo o galego como unha nova oportunidade que me enriquece e que me facilita un maior oportunidade de comunicación máis ampla incluso. Polo tanto, o galego para min está cargado de significado. Tamén, a razón da existencia lle a lingua na que mellor me expreso e me comunico. E o galego é unha oportunidade máis, diría eu, para poder, diríamos, diversificar máis e mellor o nivel de comunicación cos pacientes, cos usuarios, en definitiva con todas as persoas que establecen un contacto con nós. Son un galego falante desde a cuna, como xa dixen, e polo tanto a mí o galego o que me ofrece unha oportunidade de aquelas familias ou aqueles rapaces ou rapazas que se acercan a pedir axuda, bueno, pois escoitalas, recibilas, e se falan en galego, pois empatizar xa desde o primeiro momento e relacionándome en galego. Eu aprendín unha cousa, tal vez ao sair do noso ámbito, por unha parte valoramos máis cando temos que sair, estuve estudiando fora, estuve en Italia, estuve en algúns outros países, entón é cando te das de conta de a fortaleza que temos ca nosa propia lingua, a vexamos como algo propio, como algo natural, diríamos, é a nosa lingua, na que nos expresamos, nas que nos comunicamos, donde temos unha cultura, donde ten un significado, donde temos unha oportunidade que nos brinda dunha identidade propia e concreta.